E outra desas cruces que xa falamos de outras ocasións que atopamos nos nosos camiños, na costa, nos montes, que recordan sucesos tráxicos. Esta, na carretera, bueno, un pouquiño antes da Graña, en Covelo, vindo dende Pigarzos, topamos esta pedra con esta cruz arriba. Recorda o accidente que teño aquí apuntado do 30 de marzo de 1930, en que un veciño da Graña, Manuel Vilar, morreu aquí. Dicen que se queimado, bueno, morre queimado. Este home andaba con gando no monte e dicen que uns que se plantou un pequeno lume aí abrigado ao lado da pedra para quentarse, e que planta lume na roupa, e outros dicen que un monte de palla que había ao lado e que quedou o chisqueiro encendido e cardeu, ele estaba medio adormilado aí e morre. Bueno, o accidente pasou, e esta pedra é a que recorda o accidente de Manuel Vilar, o mulanqueiro, era conocido co ese mote. Veña, deixo vos, grazas por estar aí, chao.